Eladio Rodríguez formou parte do grupo de académicos que puxeron en marcha a Real Academia Galega. Foi ademais membro das Irmandades da Fala da Coruña e foi un dos 10 redactores do Estatuto de Autonomía no ano 1932, que sería plebiscitado no ano 1936. É coñecido sobre todo polo seu labor lexicográfico, a súa obra monumental, o Dicionario Enciclopédico Galego-Castellano. Quizáis a faceta menos coñecida de Eladio Rodríguez sexa de poeta. Ten unha obra de carácter costumista que leva por título Folerpas, outra obra de carácter máis reivindicativo, de orientación máis social, que leva por título Raza e Terra, e a súa obra de madurez, que é Oracións Campexiñas, é unha obra na que demostra un lirismo intimista realmente fondo e, sobre todo, un sentimento da terra extraordinario.